Levo tanto tempo sin facer un directo que non sei se saberei facer un directo. Espera, deixe poñer isto así medio máis dereito. E ala. Xa podedes ir pasando. Vou coller libreta Bien. Vai a ser que teña que enseñarvos algo ou escribir algo que vos a min me enseñedes e que non teña a libreta. Hola, que tal? Pero xa temos podium. Vanessa Díaz no número 1, Nieves Álvarez no número 2 e María Oli no número 3. Pasen as campeonas a recoller o premio. Hola, que tal? Vanessa, Beli Mariño, Vanessa Díaz, Loli Vázquez. Pa que vas? Pa que vas? Encántame ese nombre. Creo que nunca che vin por aquí, pa que vas, pero moi boa tarde tamén a ti. Loli Vázquez, pa que vas? Saltoume isto. Hola, Carmen Castro. Deixe-me quitar aquí sonido, porque senón non vou a escoitarvos ben a vos, eu quero vos escoitar falar. Entonces, mima, pero que chea de xente, Dios mío, hola, que tal? Hola, Nusca, desde... Hola, xa te extrañamos. María José, queres saber que hasta vos extraño? Que hasta parece que me falta... Parece que me faltaba. Hola, Nusca, desde Buenos Aires. Patricia, que tal? Desde Buenos Aires. Que hora é en Buenos Aires agora mismo? Deben de ser as 3 da tarde ou así. Hora de tomar o café. Pode ser, despois de comer. Hola, que tal, Vanessa? He aprendido mucho contigo e sigo aprendiendo. Vanessa. Hola, xa chegou a afillada. Que afillada? Levamos tempo con ganas de directo. A afillada a outra, porque nos falta unha afillada que ainda non sabemos a onde emigrou, non sabemos nada e gustaríame saber. Hola, que tal, afillada? Que tal? Como estamos? Hola, desde Arsúa. A primeira vez que te pillo en directo, pois, pa que vas? Pa que ves? Hola, que tal? Se te echo de menos. Que guai. Hola, Rosa Blanco, que tal? Hola, Amanda, aquí de Portugal, na Illa de Madeira. Carlos, teño en tareas pendientes ir a Madeira. Non fun nunca. Bueno, de Portugal só conoso a parte máis superficial de arriba que conecta con Galicia, e non conoso, e non é por falta de ganas, é por falta de tempo e máis de cartos, porque hai moita xente que pensa que así as que salimos en vídeos que paleamos cartos, que collemos unha pala e paleamos cartos, que facemos cartos a diestro e siniestro. Bueno, pois que non é tan así. Queredes saber que hoxe apetixíame? Non sei se o chegades a ver, pero é un colacao. Bueno, non un colacao, un cacao sin gluten. Un potaso de cacao, medio litro polo menos. Hola, Nusca, desde Oza Cesuras. Cando planto os allos? Por aquí frío non fai, tampouco fai por aquí. Os allos normalmente plántanse a finales de noviembre, en diciembre ou en xaneiro. Quero dicir que só os poderías plantar. Eu tampouco aínda non os plantín, así que sabes que estás en tempo aínda de plantar. Hola, Mar, que tal? Que tal estás? Mar está un pouco pechuchiña, mandolle un bico moi grande desde aquí para que se recupere rápido, se poña fuerte, rápido. Hola, boas tardes, Nusca e compañía, desde Castilla-La Mancha, pero falando en gallego perfecto, Así que, Isa, contanos o secreto, emigrastes para o estranxeiro, di a verdad. Hola, Nusca, estiven onte esperando pola túa charla en Coruña e non puido ser, me dixeron. Victoria, claro, é que non sei se fixo moita xente como a ti, pero, a ver, eu normalmente cando vou dar unha charla é porque me chaman e páganme por convenio,
convenimos o precio, temos aquí unha mosca visitante, e vou a dar a charla. Entón, nesta ocasión, a charla era comprando entrada. Eu sei que moita xente non sabía comprar a entrada, moi fácil non era chegar ao sitio, porque de verdad que polo menos unhas 7 persoas escribístedesme por privado: sale mosca, Concho, que é pa min o café, que non é pa ti. Unhas 7 persoas me escribiron para me dicir: Nusca, como collo a entrada, como fago para coller a entrada, non son capaz de collela, non estaba como moi directo, non? Entón tuve que estar eu a mirar, a mandarlle o enlace e tal. Nesta ocasión, como era por entrada, só se anotaron 2 persoas, a min pareceume do máis raro do mundo mundial, do máis raro, porque onte precisamente pola tarde fun a Laraño a dar unha charla que tamén xa tiñamos programada, era para ir pola mañán a Coruña, dábame tempo de sobra a comer e vir tranquilamente, e daba pola tarde a charla en Laraño. Bueno, pois ali xuntáronse como a nada 50 e pico de personas. Bueno, non sei cantas éramos que nas contín, pero estaba o salón ben cheo de xente. E extrañoume tanto que só os anotaran 2 personas, sendo Coruña, sabes, que está como máis no centro non sei, no centro, máis que en outros sitios, non? Entonces, preguntoume antes unha chavala, díxome: Nusca, eu tamén quería que viñeras a nosa tal. Eu encantada da vida. A mí só tendes que dicirme, poñersvos en contacto comigo, e eu vou dar charlas onde, o sea, eu encantada, para min é un honor. É como vos lo explico? O sea, parece un orgullo tremendo que a xente me queira escoitar, e que queira que pagar por escoitarme. Quero dicir, para min é un honor enorme, o sea, para min é un placer. Xa sabedes que son moi faladoira, e ir a charlar con vos a un sitio, eu penso que é a aspiración de calquera persona que como a min lle guste falar e lle guste falar ca xente. Eu encantada. Tendes unha asociación ou non sei, levades vos ben con alguén do ayuntamiento ou así, pois dixídelle que me chamen e vou. Tendo sitio para ir, vou. Así que agora xa sabedes. E non fun á Coruña porque só se anotaron 2 persoas. O sea, para min foi algo moi raro, non creo que tuvera nada que ver ca entrada, pero, bueno, pois non se xuntou xente e hubo que anulalo. Nusca, dinos Ángel. Hola Ángel, que tal? Moi benvido aquí ao meu canal, Ángel. Nusca, fixen o kéfir por primeira vez e saleume de 10. Gracias pola boa información. Pois encantadísima, Ángel, de poder axudarche. A verdad que, mira, o kéfir non é unha cousa que poida tomar todo o mundo non. Por exemplo, para persoas que teñen enfermedades inmunodepresivas, non me vai salir. Entendedesme? Non todo o mundo pode tomalo. E tampouco persoas, por exemplo, que sean moi alérgicas, por exemplo, á proteína da vaca. Ou teñen que facelo con outro leite ou así, que hai que ter cuidado, que non todo o mundo. Pero se podes tomalo, é un dos alimentos que deberían de ser, non sei, na casa, aí, obligatorios. Eu tamén teño o meu en plena produción, chega o inverno e apetece máis, non sei. A min, ao contrario que moita xente, o sea, o kéfir case o tomo mellor no inverno que no verán, porque no verán deixo descansar, meto aí na nevera, deixo descansar, casi non fago kéfir, a non ser que un día teña gana del, e activo os búlgaros, e poñome a facelo unha temporada, pero logo despois, cando mellor o tomo é agora no inverno, teño aí o cacharriño tamén, así que, Ángel, encantada de poderche axudar nesta nova andaina do kéfir. Tes moito por descubrir. Teño un montón de vídeos explicando ben todo sobre kéfir, recetas de kéfir,
de queso, de postres, de... O sea, indaja, que Nuska ten moitos vídeos sobre kéfir. Hola, contenta de verte de nuevo. Hola, Adela, que tal? Trasnum, dediños arriba. É verdad, sempre se me olvida. 157 personas e só hai 68 me gustas. Mirade. Eu por estar aquí non ingreso diñeiros. Eu quero estar tamén porque sei que estades vos tamén apoiándome toda a semana, se subo vídeos ou así, sei que estades aí apoiándome. Entón, eu é unha maneira como de agradecérvolo, non? O de darlle ao dedo, como vos está dicindo toda a xente esta que vive por aquí, é algo que lle axuda moitísimo ao meu canal e, sobre todo, ao directo. Non só neste momento, sino que o algoritmo é como unha cousa que vai midindo métricas para saber canta xente me está vendo, canta xente se sinte interesada, canto tempo se queda cada persona, se son homes, se son mulleres, que rango de edad, o sea, esas métricas fanas por todos os lados. Esas métricas axúdanme moito. Se lle dades ao me gusta, para min é moi importante, que non se vos pase desapercibido, o sea, é importante darlle ao me gusta. Para min é máis para calquera persona que queirades apoiar de unha maneira que non vos costa carto ningún. É totalmente gratis, ninguén vos vai a chamar á porta da casa porque lle destedes aquí ao me gusta, así que, porfa, dadelle ao me gusta. Moi boas tardes desde Río Torto. Eu penso que quentín moito isto, porque vos vedes o fume que boto, non? Si, faco así. Bota aínda moito fume, está moi quente. Tiñalle gana, pero está moi quente. Dios, pero está moi rico. Hola, cando se plantan as coles? En que luna? Te tomo a palabra. L. Rodríguez, non sei que palabra, me tomou, pero tomou unha palabra. Tampouco me fajades tanto caso, que ás veces non digo cousas que non tal, e despois teño que apechugar co que solto, sabes? Vamos con Carmen Castro. Cando se plantan as coles? A luna non lle vai a influir moito, porque as coles as compras grandes, as compras nasidas, xa levan polo menos 2 meses na terra. As coles, se fora para sementalas e trasplantalas sendo moi chiquitinas, eu plantarías en calquera luna. É que a verdade que non lle vai a influir, porque mira, a luna hai que ter cuidado, por exemplo, cando plantas unha zanahoria, unha lechuga, ou en ese caso non a plantaría nunca en luna crecendo, nin en luna chea. O sea, o día seguinte de luna chea, sí, pero non porque che poden grelar. Vanse moi rápido a flor, non che aguanta ali a lechuga, o sea, fais a lechuga grande e se empeza a botar para arriba a flor. Con esas cousas sí que eu teño cuidado, pero, por exemplo, para cousas que van a medrar cara arriba, dá igual que vai un pouco máis rápido ou un pouco máis lento, como é, por exemplo, un tomate. Tampouco influye tanto que o tomate vai a medre un pouco máis este mes, porque enraíza rapidísimo. E o caso das coles, normalmente as coles compranse, pois, de 30, 40, 50 centímetros para plantar, xa. Pero realmente o que estamos facendo é un trasplante. Eu cumprínas onte e púxenas abarbadas, porque non tiña tempo a plantalas e teño as abarbadas. Abarbadas é simplemente poñelas en un rejo de terra, que lle dea ben o frío e a chuvia, un pouquiño separadas, pero como para que non sequen, para que sigan como botando raíces e así. E despois, cando fago o trasplante de verdad, pois está a puñetera a mosca, Pois non hai tantas, só hai un, Pero quer salir no vídeo. Ten afán de protagonismo. A dichosa mosca. Non ves que aquí somos unha casa de afáns de protagonismo. Todos queremos salir no vídeo. Bueno, pois eso. As coles plántanse normalmente sempre por difuntos, o sea, a finales de noviembre ou en diciembre, e incluso hai quen as planta tamén aínda en enero, febrero. Que pasa? Que para lá normalmente as coles que encontramos son tan altas que poden medirse a 70 centímetros ou así. Entón, o que se fai é que esas coles plántanse co arado.
do trator, porque senón, miña filla, é imposible facer un rego ca lagoña tan fondo para espichar semejante raíz. Pero bueno, que se plantan no inverno. A mí me encantaría conocerte e charlar contigo, que me encanta que me explicas. Aurora, pois non sei se perteneces a algunha asociación de veciños ou a algunha asociación de tal, que me chamen, que eu vou, non hai problema ningún. Eu non hablo nada, unha lesma. Hola, tes algúns nódulos de kéfir que me poidas dar? Depende de onde seas, Rita, porque eu, o sea, cando teño activos os meus nódulos, se vos dicen que eu, por exemplo, no verán non tomo tantos, ao non telos activos non se reproducen, e ao non reproducírense, pois, teño menos ou directamente non teño, porque eu non quero quedarme sin a miña cepa de nódulos, nunca dou tantos como para quedarme sin eles, o sea, eu sempre teño no congelador e na nevera descansando nódulos e outros activos facéndome kéfir, pero eu non quedo sin eles. Entón, se os teño activos, que agora xa levo unha temporada tomando, sí que teño, pero depende de onde seas. Digo para chos dar. Fixeches a tarta de queixo fría con crema de kéfir, porque eu tamén acabo de aterrixar no mundo kéfir. Mira, fixen a tarta de queixo con crema de kéfir xa colado ou con kéfir simplemente, porque o meu kéfir para facer unha tarta de queixo cuajada con gelatina vale perfectamente o meu kéfir, porque sale espeso. Non necesito que sexa crema, porque senón quedaría unha tarta demasiado pastosa. Sí que a fixen, e máis a do forno tamén, o sea, con kéfir, neste caso sí que ten que ser colado, porque ten que ser crema kéfir, e fajo a tarta de queixo. O sea, eu quería conseguir búlgaros en Vigo. Se alguén ten, agradezo. Mira, María José Rodríguez estaría pedindo búlgaros por Vigo e alrededores. Se alguén ten, que yo diga por aquí, e así, pois que llos poida dar, non? Eres de Puebla? Pois se eres de Puebla, pois avísame e douchos, claro. Colado. Bueno, eu para facer a tarta de queixo cuajada con gelatina non necesito colalo, o sea, colalo para quitarlle os búlgaros, sí, pero nada máis, porque o meu é bastante espeso e cuaja perfectamente, así que sí. Decía sempre mi madre, o que dá, o que ten, a pedir ben. O que dá, o que ten, a pedir ben. Bueno, aquí temos un dito que é o que dá, o que ten, mira para quen o leva. E queda sin el, pero eu neste caso son moi egoísta para min, non dou nunca todo o que teño, sempre o gardo, por eso o teño desde fai tantos anos o mismo, o mismo. De feito, mira, rechispa, vamos, que ten o demo, cona. Ten o demo porque só hai unha, estáme tocando as narices. E aquí un pelo do gato. Fai uns meses, antes de dar vacacións na escuela, bueno, nas clases que dou de hortelar en Santiago, unha muller que tamén tiña nódulos, tamén de toda a vida, tal, pedinlle para facer unha mezcla cos meus, porque eu que sei, pareceme como máis chichicollo, non sei, como que máis, non sei, interesante parecíame mezclar os búlgaros meus que tiñan tantos anos con outros. Non notín cousa ninguna. Sabedes o que si notín? Que esta muller, que se chama Maruxa, a que lle mando un bicazo, querida Maruxa, ela díxome cando me dou os nódulos, e cando cheguín á casa e os vin, dixo eu, dixenlle despois, Maruxa, mima, que nódulos máis raros, o sea, que diferentes son dos meus, dos que tuven sempre, mira que os tuven grandes, pequenos, largos, grandes, como unha servilleta, pero así como mos dou ela,
non os vira nunca, tantos, quero dicir, porque eu tamén os teño, pero ela dicíame, non, pois os meus son sempre así, sempre, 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 eran así todos, como acabados de nacer, o sea, como se fora unha nova comunidade que se está formando, pero todos, como se foran gransiños casi de arroz, super pequenos. E dixo, ai, que raro, bueno, pois mira, mesclino cos meus e tal, e sabedes de que me din conta, facendo esta cousa, que non sei por qué, ou os meus interferiron na maneira de crecer dos de Maruxa, ou o leite, a forma de facelos, de coidalos, de tratalos, o ambiente da casa, ou o cariño que lles dou de algunha outra maneira diferente, fixeron que os nódulos de Maruxa, que pa ela toda a vida, sempre, sempre, eran como gransiños de arroz, na miña casa medraron. Medraron, fixeronse grandes, fixeron comunidades grandes, e como cachiños de tela, o sea, grandes, todos. Entón, pois, estou descubrindo algo novo do kéfir, mirade que cousa máis chula, A ver, déixame ler estas... Yo non tengo inconveniente en decir mi edad. Acabo de cumplir 19 por tercera vez. Acabo de cumplir 19 por terceira vez. 19 por terceira vez son 57, non? 57. Pois somos dunha quinta. Eu tamén teño máis ou menos. Non sei se poderei coller as lufas, teñen algo verde, supoño, e moito marrón. Ai, como che colla. Vente. Ai, xa collo. Non sei se coller as lufas porque teñen algo de verde e moito marrón. Se a saco acaban de poñerse marrón, teño medo de que pudran na planta, que xa está seca de todo. Nieves, se a planta está seca de todo, absolutamente a resposta é sí, sin duda ninguna, collas todas. Porque, claro, que o que buscamos estando marróns é un marrón como seco. Non vai a ser que che estean pudrindo, e que vayas a quedar sin a esponja, porque se pudre pola parte de fora e tamén pudre marrón, non sei que tipo de marrón, mándame a pregunta á radio, porfa, chupido, por fin, con fotos, porque así podo miralas ben e contestala. O que buscamos é un marrón seco, que quede como se fora isto, como se fora un cartón, porque se é un marrón blando, aí está habendo un problema. Entón, pois, ao mellor quedas sin as esponjas. Pero, absolutamente, se a planta está seca, non sei por que está seca, porque é unha planta que é do otoño, o sea, Nieves, aí pasou algo, temos que mirar para que po ano non che volva a pasar, porque é unha planta que madura os frutos agora no otoño. O sea, no verán empeza a botar a flor, a polinizar, a medrar os frutiños, pero os frutos realmente son de otoño, e a planta debería de estar aínda agora mesmo verde, bonita, madurando frutos. Así que, Nieves, xa sabes, a mandarme a radio a... Pero será posible... venlle a axudar unha amiga. Agora son dúas. Pois eso, quitas, moi boa tarde. E dinos, Jesús, boas Nusca, as plantas de pementos no verán podos arrancar para outro sitio resguardado, ou, se quero que me aguante para o próximo verán, teñen que estar no mesmo sitio. Podes facer as dúas cousas, Jesús, mira. Podes trasplantalas a outro lugar, si che estorban, porque nese sitio ao mellor queres plantar repolos ou rabisas, e gustache ese sitio porque encharca menos a agua ou que sexa, non? Entón, con cariño, sempre con terra mollada e intentando non romperlle as raíces, trasplantas para outro lado sin problema, non lle botes moito argueiro fresco, non necesitan nitrógeno nin abono agora cando as trasplantes, porque entraron en parada vegetativa. Entón, dalle unha boa poda con que lle queden as 3 ou 4 ramiñas principales
Bueno, a principal sería un tronco e despois habería como brazos secundarios, non? Pois con que lle queden só os brazos secundarios tamén se chegaría a falo trasplante, que non lle falte agua e podelas trasplantar. Ou podelas deixar no mesmo sitio sempre e cando, que non recordo de onde eres, Jesús, sempre e cando no teu sitio non vai haber heladas, porque a helada do inverno ou se lle fai moitísimo, moitísimo frío, pode a queimar e non vai arriba. Entón, se as queres deixar no mesmo sitio e na túa terra fai heladas e fai frío, o que tens que facer é poñerlle uns pauiños e cubrir con malla térmica, con tela térmica de cultivo, malla térmica de cultivo. Con plástico non cho recomendo. O plástico a poder ser en nada, porque cría bazos, cría fai como aba un hongo aí, prolifera no inverno porque está o caloriño. Millor é a manta térmica de cultivo, porque desta maneira non evitas transpiración, non fai falta humedecer porque se humedece porque lle transpira a agua máis a chuvia, máis todo. Así que tes as dúas posibilidades, Jesús. Hola, Cristian, que tal? Desde Castro de Xián. Ela, ti non era desde o Galiñeiro, lo? Porque eu parece que teño aquí como metido na cabeza. Cristian di, moi boa tarde desde o Galiñeiro. Ou cambiounos de sitio. Por certo, acabo de recordar que Cristian tuvera que ir a arreglar unha perna que tiña estropeada, un pé, e iba a operar o outro pé, creo, Que tal vai iso? Que nos tes desinformadas, que levamos 3 semanas sin facer un directo e non sei nada de vos. Entonces, contanos, Cris, como vamos? Se apareceu unha lesma? Era este xa o de antes tamén. Ala, a dormir, Yuki. Yuki, vai poñer o árbol de Navidad, Yuki. Chego tarde, onde andan os afillados? Pois mira, temos unha afillada, non sei o noso afillado, que se non me acordo como se chamaba, creo que era Marcos, e a outra afillada, pois non sabemos aínda nada. Dime algo do biochar, que opinas del? Do biochar, queres saber que me sona? Biochar, estáme sonando a un líquido que se fai con melaza ou algo así. Sóname moitísimo, pero, pois, non sei o que eu... Espera, deixame mirar. Esperade aí, deixademe mirar. Pois non. O sea, é un material sólido rico en carbono que se obtén ao procesar restos orgánicos como madeira, casca de frutas e residuos agrícolas. Pois non entendo moi ben cal é a diferencia entre biochar e máis compostar. O sea, mira, de origen inglés, a partir de bio, carbón vegetal, biocarbón. Carbón vegetal cando é empleado como enmienda para el suelo. Pero, por aportar carbono, se un chan que teña compost ten o carbono necesario, non necesita máis carbono, o sea, aparte que estou vendo aquí que hai un montón de desventajas, impactos e grandes áreas de suelo agrícolas, biochar acerca de la superficie incrementa el hollín en la atmósfera, contribuye al calentamiento global. Bueno, pois debín de ler algo algunha vez sobre el, pero mira, todas estas cousas novedosas que nos queren vender como que é o millor do mundo para tal, a ver, home, primeiro hai que mirar, hai que valorar, ao millor pois sí ou ao millor pois non, pero nin tanto nin tan calvo, quero dicir, todas estas cousas tamén nos quixeron vender aí atrás, que o millor do mundo para as hortas, agora que un estudio dun alguén científico dixo que fixo moitos estudios e o millor do mundo agora para a horta era emplear lana de ovella,
como cobertura. E a min sonoume a que non sei que facer con tanta lana, podemos promocionala como que é boa. E dillo do lado, pero moi boa non é. E di, bueno, é que pasa, non pasa nada. A xente sempre se lle dixo que o peixe azul non era bo e botouse a comer o peixe blanco. E depois dixoselle que o peixe blanco era malísimo e botouse a comer o peixe azul. Comercio, demanda, pois eso, pois a min sonoume a comercio, demanda. Buenísima a lana para poñer. Vos sabedes os anos que tarda en compostar a lana da ovella? O sea, moi boa, eu non a quero. Por boa que sea, na miña horta. Entón, o do biochar tampouco non. Vamos a volver aquí. Xa, pero cando chegue á radio igual é tarde, están duras por fora. Vale, Nieves, pois se están duras, están perfectas, porque ti, Pola, non as amontones, sabes, porque é un tipo de curcubitasia que sigue respirando despois de sacala. Mira que me está na collín. Ás veces collo os penacollín. Pediño unha torta, fixen así e diño unha torta con estes dedos, pero non lle chegou. Bueno, como estaba? É un tipo de curcubitasia que sigue como respirando despois de quitala da planta, da nai. Entonces, se as amontonamos, poden facer bafo e poden coller un pouco de hongos e manchanche o que é a esponja por dentro. Mira, a esponja... Esta teño aí a secar porque teño ali o fogón encendido. Aparte a taza, que é fan de protagonismo. Vedes o fogón? Pois teño ali a secar xusto ali ao lado, máis as calabasiñas e así para facer a mermelada de que xa acabinha que fixen antes. Bueno, pois eso, este sería a lufa como tería que quedar. Esta collina algo verde. Non ten que ver, o sea, cando a colle seca de todo, como esas que tes ti duras, faslle así e como que escacha a piel e podeslle sacar con facilidade. Ou métela nun capacho con agua e faslle así e saleche con facilidade. Cando é verde, aínda un pouquiño verde, antes de intentar arrancala, tela como que masar, bater, ou con un pau, con agua, cun pau e con agua, sabes? E tamén lle sale. Despois, o que é moi importante é que se as recolles cando aínda está moi verde, as fibras aínda non están moi duras, non é tan resistente. Entón, aínda que deixar secar. Mirad unha cousa, isto non só se usa como estropajo, como esparto, como esponja de piel. Isto para facer plantillas para os pés, para as botas, é unha pasada, O sea, porque, bueno, esta é o mellor un pouco pequena, pero hai lufas que son máis grandes e pódense facer plantillas para as botas, por exemplo, para separar a humedade da bota. Úsase tamén, se o abrides todo e o cosedes así como en redondo, podedelo poñer como para coser ao baño María nas tarteiras, dunha maneira moi fácil, porque isto non é tóxico, O sea, ti podes poñer aquí encima alimentos e debaixo coser outra cousa e poñer aquí os alimentos para usar como se fora, bueno, pois unha malla para coser ao vapor, por exemplo. O sea, que se ten moitos usos. Boas Nusca, un saludo dende Cambre, dunha seguidora aférrima túa. Lástima que suspenderan a túa charla na Coruña. E logo ti eras das que iba a vir, Carmen. A rechispa. Espero non perdo a esperanza. Pois sí que Carmen ao mellor era unha das que estaban anotadas para ir. Bueno, Carmen, pois busca por aí unha asociación de veciños ou algo así e dille que... En serio? Vos védela, non? Estádela vendo? Collina! Collina en pleno vuelo, Cuidao, Que? Ahora que? Vos védela? Collina
Querse soltar. Vos non sei se o chegades a ver, pero está pataleando. Dédela patalear. Patalea. Patalea ahora. Coño. Dios, son a máis millor caçadora de moscas en pleno vuelo que hai no mundo. Espera que ainda falta a outra, porque eran dúas. Sei que era unha, pero eran dúas, pois. Vente vindo. Valiente. Vamos alá. Un bicaso para Carla. Hola. Onde anda Carla? Marchou? As miñas están verde claro e a planta está preciosa. Berni, ou Beni, as miñas tamén. Berni, as miñas tamén. E así teñen que estar. Xa madurarán, non temos prisa ninguna. Se a planta está verde, vainas a seguir madurando e tal, o sea que genial. Marinieves Romero Leites. Hola Celi, a fillada Carla está aquí. Leva semanas rompéndome a cabeza que non había directo. En serio? Carliña, en serio que estaba esperando? Bueno, vamos a dicir, eu vin esta rapaza facendo, que me mandou súa nai un vídeo porque non ou puso ou non sei se mo mandou. Vin a rapaza, mira, é unha dicharachera que podedes alucinar. Estaba facendo algo como unha especie de mezcla, ahora botolle isto, e depois botolle isto, e depois botolle isto, e depois vamos a botar un pouco disto tamén, non podía cas bolsas a prova. Claro, e dixo, pero será posible que casoleira non saleu? Esta horteleira é a horteleira máis nova que temos aquí no chat, que eu sepa, que guai! Boas noites desde Malpica, estuve buscando a receta dos callos e non din encontrado o vídeo. Borráchelo. Nunca, Juan Carlos, mira, vouche dicir unha cousa. Joder, que me encanta que me preguntedes estas cousas, porque a mí non se me ocurriría dicir, bueno, sí que as digo moitas veces, pero, mira, cando queiras encontrar un vídeo meu, dame igual cal queiras, o dos callos, vale, ti vaste a YouTube, teste que poñer na aplicación de YouTube. E que se collo a outra, se fago un triplete. Vaste a YouTube, e na lupa, en YouTube hai unha lupa, o sea, hai como uns símbolos, en algún sitio hai unha lupa. Bueno, pois esa é unha lupa para buscar vídeos. Ti clicas en esa lupa e xa che abre un abecedario para que escribas o que estás buscando. E nese abecedario só tes que escribir Nusca con cada kilo, iso sí, Nusca callos, e daslle a lupa, e daslle a buscar, e xa YouTube xa che leva ao meu canal, ao meu vídeo dos callos directamente. Non perde o tempo enseñando, podeche enseñar ao mellor algún de outra persona, pero é moi raro, daslle así un pouquiño para arriba, e o meu vídeo está aí. O sea, gracias a vos, porque, a ver, somos agora en YouTube. Vamos a contar unha cousa, sabedes cantos somos en YouTube? Espero que todas as que me seguides aquí, que esteades suscritas, que é outra cousa que non costa cartos, Para min é un super importante para o meu canal, pero a vos non vos costa nada de cartos, o sea, é de gratis, totalmente. Somos ahora mismo en YouTube 50.500 personas. 50.500 personas. O que pasa que hasta chegar a 100.000 é difícil vivir desto. Pero bueno, estamos á na mitad do camiño. O que pasa que tamén vos quero dicir outra cousa. Todas as que me estades seguindo aquí agora, podedesme seguir tamén en Instagram, se tendes Instagram. Non só mirar os meus vídeos. O importante, se queredes apoiar a unha persona que faga contido para as redes sociales, calquera, pero eu sobre todo, tendes que ir ao meu perfil e darlle ao pitoco de seguir a Nusca. Seguir. Hai un cuadradiño que pon seguir. E só tendes que clicar aí. Non vos venden nada, non vos cobran nada, é gratis totalmente, só é un apoio a min. En Instagram, creo que vou chegar esta semana xa
a 100.000 seguidores. 100.000 personas en Instagram. O sea, estamos en 90.000... 90... A ver, xa non vou saber o que estou dicindo. 90.200. Ainda faltan, Esta semana ao mellor non, pero antes de fin de ano chego fijo. E se todas que estades aquí, se non estades seguíndome en Instagram, se depois cando acabe ides a seguirme, xa somos unha chea delas máis. Un bicazo para Carla, que guai. Bueno, Juan Carlos, eu non borro os vídeos, como vou borrar un vídeo que ademais é un dos vídeos que máis ve a xente xunto co da empanada, que queres buscar un día o da empanada? Pois posta igual na lupa de YouTube, na lupa pos Nusca, con cada kilo, empanada. E xa está, xa che leva as empanadas que teña Nusca no canal. Así de fácil, así de fácil. Hola Nusca, ¿cuánto tiempo sin verte? Porque no porque no quería, sino porque estuve malita. Conchi, pois mándoche un biquiño. Espero que te poñas moi boa. Mira, en solidaridade contigo, todo este tempo que ti non estuvestes, nós tampouco non estuvemos. Por solidaridade. Non foi por iso, pero coincideu, porque levamos 3 semanas sin facer directo. Xa dixo eu, non vou saber facer un directo, é que xa non me vai acordar. Nin como se fala, porque eu aquí, vos escoitadesme, porque eu estou aquí sola, falando eu sola, O sea, dixo eu, non vou saber que dicir, 1 hora. O sea, subestimo-me a min mesma, pero falando durante 1 hora, ti sola así, sin que ninguén che respondas, bueno, respondenme escribindo, pero tal... complicado, Pois eso, que levaba 3 semanas sin los callos con garbanzos. Yo he plantado los repollos y coliflores en la menguante y estoy cogiendo unos repollos maravillosos. Pero xa fai 2 meses ou 3 meses ou 4, dependendo do repolo. Nós plantastes o mes pasado. Un repolo, dependendo do repolo que sea tamén, Pero repolos tamén eu suelo mirar que a luna vaya endevalo, porque poden grelar tamén, sobre todo se son destes repolos que son de xenos, tipo bacalán, o sea, a clase bacalán é un tipo de repolo que non aguanta moito, o sea, saca as follas, saca un olliño e tan pronto como saca o ollo tamén se empeza a botar a flor, non espera por ninguén, e tes uns repolos bonitos e a semana seguinte tes unhas flores maravillosas para facer un jarrón de flores, o sea que vanse moi rápido a flor, é un repolo que a min non me gusta moito, pero bueno. Juan que está explicando mi mapa, pero cantos mensajes, madre mía. A ver, xa quitamos a lesma esta. Ai, gracias por avisarme da lesma. Sabugas, Paqui, moitas gracias por avisarme da lesma, listo, xa encontrei, pena que os quería facer o sábado, pero ao final comprei unhas ravisas e fixen o cocido, teño cocido e caldo para todas. Faz moi ben, mira, Juan Carlos, non hai casa gallega ou sin, ainda que non estea en Galicia, pero unha boa casa que se precie, que non teña unha taza de caldo para comer durante toda a semana. Hai que ter sempre na nevera unha olla de caldo para comer caldo, ou cocido, ou a parte o cocido, pero unha olliña de caldo hai que ter sempre. Agora porque tiña gana do cacao, pero a mí unha taxiña de caldo moi ben me sabe, e máis no inverno, e chegando de traballar así chea de frío, unha duchiña, unha taza de caldo así ao peiño do lume. Iso para min é... E, bueno, xa janín, o que pon traballar xa quedou pajo. Todo bien en casa? Non iba moi ben, Elvira, non iba moi ben en casa, Gregorio, non van as cousas ben. Nusca fixen o pan de calabaza e estaba... Fixen o pan de calabaza e estaba super boa. O pan. Pois a nós danos a receta, sin gluten, que eu nunca fixen pan de calabaza, así que, veña. Mari Carmen, desde Lousame, chega tarde,
E xa botaba de menos estar con nós. Pero chegar chegou. Chegou con un paraguas, con moitos corazóns, rindo, a carcajadas e aplaudindo moitísimo. Debe de estar máis contenta, mollada, porque debe de vir da chuvia cando pon paraguas. Pero logo xa me chove porque aquí tamén está chovendo. E lo bien que sabe unha sopita hecha con el caldo del cocido. Que tamén estou totalmente de acordo. E as fillós, ca aguiña do caldo. Xa lle din a seguirche en Instagram. Sorte para chegar aos 100.000. Gracias, Mercedes, moitísimas gracias. Pois xa somos un máis. Así que vamos sumando. Que ben, moitísimas gracias. Hola, por fin estás aí. Como te botei de menos. E por pouco non chego. Sabedes que pasa? Que, a ver, agora estou tendo a grandísima suerte de que me estades chamando de moitos sitios para ir dar charlas, para estar con vos, para facer faladoiros, para ir a dar, non sei, pois charlas a sitios, a asociacións de veciños, a coles, a concellos. A verdade que estou tendo moitas salidas destas, non? Entón, eu, xa sabedes, traballo na radio, pero traballo un día á semana. Traballo no Quen Anda Aí, pero traballo semanas alternas, un día tamén. Aquí algo nas redes, dou clases de hortelar fijas en Santiago e máis en Boiro, que mando un saludo e un cariño moi grande para todos os meus alumnos. Eu supoño que algún por aquí estará, así que pos que estades aquí, eses un bico especial, e os que non están, non sei eu, xa non é tan especial. Pero, non podo dicirlle que non a un traballo que me ofrecen para ir a dar unha charla un domingo por estar aquí facendo directo, porque, claro, eu aquí non cobro nada. Claro, se me chaman o día que queren é un domingo, eu vou o domingo traballar a donde sexa. Entón, pois, se coincideu así que tiña traballos, e teño que atender ao traballo, como comprenderedes. Hola, Nuska, una pregunta. Veo que en la huerta tienes tejas en la tierra. ¿Eso es para los caracoles? Sí, María Elisa, pero no solo para caracoles, para todo tipo de limacos. Lesmas, caracoles, caramechas, babosas, todo tipo de limacos, cóllense castellas. E vou vos explicar. Que me quería tomar, estaba me entrando no tazón a mosca, cago na chispa. Pois para, vou non acabar de tomar. Medio litro. E agora tengo que colacao na parte de abaixo, está máis rico ainda. Bueno, a ver, que estaba preguntándome aquí. O das tellas. Lador, que me pregunto, no. Que me preguntou? O das tellas. María Elisa Fernández. Pois, os limacos, todos eses bichos que teñen baba no seu corpo, necesitan humedad constante para poder vivir, para reproducirse, para deslizarse, para moverse dun lado a outro, para detectar olores e chegar á comida, para subir por onde sea para chegar á comida. Entón, como necesitan sempre humedad, cando mellor viven é con frío, no otoño e no inverno. Entonces, no verán pasan largos períodos estivando, o sea, unha maneira de invernación, o sea, fan como se fora unha estiva e van pasar o verán ao outro lado. Que pasa? Que tan pronto como empeza a fazer un pouquiño de frío de nada, e un pouquiño de chuvias empezan a vir. E dicimos, mi madriña, que che de caracoles, donde estaban? Estaban ali na túa horta, estaban ali, pero estaban dormindo, estaban pasando como podían o calor do verán, que para eles non é bo. É a sequía, que para eles non é bo. Entón, eu as tellas teñoas sempre. No verán, por darlle abrigo aos lagartos, porque é unha maneira que teñen de escapar dos meus gatos tamén, sobre todo, pero tamén de paxaros que comen lagartos e así,
pero eu quero lles dar resguardo porque os lagartos na miña horta son moi benvidos, porque ademais os lagartos alimentanse de pequenos crustáceos, de bichiños moi pequeniños, de lesmas pequeniñas, de ovos de caracol, de ovos de lesma, alimentanse desas cousas, con cal os lagartos son maravillosos na horta, pero como teño os gatos sempre por ali, eu as tellas poñollas precisamente para que o lagarto teña onde esconderse, entón así o gato xa non pode ir. Pero, en canto chega o verán, triplico, ou cuatriplico a cantidad de tellas que poño na miña horta, porque é unha maneira de darlle abrigo aos caracoles, porque pola noite van a salir para comer, ínchanse a comer, a ver, estes que suben arriba ao repolo xa quedan a dormir no repolo, porque encontran un abrigiño bo e non lles importa quedar ali. Pero se non, se xa andan por ali pola horta, andan pola noite, eles teñen o olfato gracias á humedad do ambiente, o sea, canto máis chove, máis activos están as babosas, os caracoles e tal. Entón, pola noite comen e cando empeza a amanecer retíranse, teñense que esconder porque non están a justo nin á luz, nin saben se vai a facer calor, entón non están a justo e teñense que esconder en algún sitio. Se che digo, se están dentro da lechuga ou dentro do repolo, posiblemente se queden aí e non baixen abaixo a buscar outro escondite. Pero se lle pos unha tella, cerca, por iso eu poño tantas tellas, ao mellor poño 4 tellas para a mesma lechuga, dame igual, porque iso fai que ofreceslle un sitio onde esconderse, como a tella sempre está en esta postura, ela ven e escóndese aquí, e normalmente péganse aquí na tella. Tamén hai algunhas que se esconden nesa mesma, pero sinten protección, están como escondidas e aí síntense protegidas. O importante é, pola mañán, cedo, ir, xa non digo todos os días, pero sabes que o día que non vas a retirar ninguna, e esas quedan a comer outro día máis, sabes? Pero todos os días que poidas, pola mañán cedo, vas a quítalas. E quito eu, o sea, o meu traballo polas mañás cando chego á horta é darlle unha visual aos repolos que teño recién plantados, por se hubo algunha polilla que foi poñer ovos e van eclosionando os ovos como cada día, entón esas lagarta peluda ou calquera outro tipo de gusano que haga nos repoliños novos, só chafo, só quito, e despois tellas, e das tellas quito moitos cada día. Que pasa? Que é moi raro que eu encontre xa un caracol así de grande, porque, como insisto moito, pois quito-os rápido, sabes? Entón, o sea, que non deixo que medren, entón quedan chiquitís, é unha maneira de retirar os caracoles da horta da máis mellor do mundo mundial. Eu teño moitos lagartos, pero no xardín, na horta non teño. Tens que favorecer a estancia, sabes? Ou se ao mellor eres capaz un día de coller un do jardín con cariño, pono na horta, pero ofrécelle un sitio onde estar abrigado. Botalle unhas moscas ali, porque os lagartos tamén comen moscas, o que pasa é que non son capaces de collelas. Acábame de... que me está... como se di? Pois eso, pos unhas mosquiñas ali, e xa che empezarán a quedar ali, supoño. Milagros acaba de chegar, hola a todas, boas noites. Esperanza, me encantaría tener unha huerta como la tuya e lo estoy intentando. Pois, Esperanza, estás no camiño, o sea, unha horta como a miña non é algo que se consiga dun día para outro, porque equilibrar un pequeno ecosistema que é a túa horta, lévalle tempo refiáronme anos, Ti non te olvides nunca de plantar plantas aromáticas, aínda que non as consumas, aínda que non che guste o olor, aínda que digas, é que a min a ruda non me gusta como cheira, dá igual, a ti non, pero hai bichos que sí, entón, pois planta ruda, romeo, melisa, tomillo, lavanda, prixel, apio, que a mí non me gusta o apio, dame igual, a ti non, pero aos bichos vos, sí, entón planta apio, aínda que non o comas. E despois flores.
casi tantas flores como lechugas, o sea, facede da horta un lugar bonito e atractivo, tanto para vós como para os insectos e os animales que pasan voando a metros e metros e metros de altura, de algunha maneira teñen que sentir que ese cacho de terra é especial por algo, e a única maneira é atraéndoos. Non vale un cartel que poña insectos, vinde para aquí, que vos teño aquí unha casita de insectos. Non lles gusta moito así, non vale, Maripuri. Hai que atraelos con aromas, pero o primeiro é con flores, porque se pasan voando a unha distancia, o aroma das plantas aromáticas non chega tan lonxe. Entón, o primeiro que os vai atraer é o colorido, a diferencia. Non plantedes só lechugas verdes, plantade lechugas verdes, rojas, de diferentes tipos, e que a min a outra non me gusta moito, que é roja, a min non me gusta, a ti non, pero o colorido chama a atención, tanto nós, como a dos insectos polinizadores, de crisopas, de mariquitas, de sírfidos. Entón, intentade poñer unha cousa bonita na horta. Non te das conta de que che chegou unha foto dunha bola de pan amarillo? A donde, Monse? A donde me chegou? A ver, Monse, vou esperar aquí polo teu comentario. Monse, escribe, a donde me mandastes unha bola de pan amarillo? Unha foto, porque a bola non me mandastes, claro. Le dedicas mucho amor y trabajo a todo lo que haces. Florentina, simplemente es mi manera de entender la vida. Ser feliz en todo lo que se hace. Nusca, despois de moitos anos empezo a ver libélulas. Libélulas, e o mellor é que veñen á miña horta. Que guai, joder! Libélulas as de 4 alas, porque hai quen as confunde cos cabaliños do demo que suelen estar nos ríos. A Instagram, todo o mundo a Instagram, e a darlle aquí ao like. Bueno, non me queixo, son de 171 personas. Bueno, marcharon 169, e hai 177 me gustas. Moitas gracias, moitas gracias. A donde me mandastes o bolo de pan amarillo, Monse, que estou esperando, moito tarde sen escribir, ou moito vos tarde en chegar o mensaje, logo. As de 4 alas. Vale, pois sí, as libélulas. Que guai! Eu tamén así por aquí, ás veces besoas, pero é que claro, con tanta merda que se bota nos ambientes, pesticidas e tal, non... Pero bueno. Ai, concho, que xa van a ser as 6. Monse, Otero, donde me mandastes a foto da bola? Que marchou, Monse, ou non está aquí ou que? A ver, chamade por Monse. Xa te escribí, pero a donde? A donde me escribistes que non vexo? Monse puxo, a Instagram. En Instagram? A ver. Marisol. A ver. Rocío, Ician, Lita, Elisa. Como te chamas en Instagram? A ver. Va a haber cambio de hora? Cambiamos a hora? A que hora queredes logo? Un pouco máis cedo, dis, de 7 a 8, por exemplo. Líaste. Monse, a ver. Monse mandoume a Instagram. En Instagram teño mensajes sin... A ver. Pois non sei. Non sei onde me mandastes. Monse, quedome sin saber como era a bola de pan amarillo. Cajo hasta nos chinos amarillos. De 7 a 8. Veña, a ver, vamos a facer unha votación. Si as... Non sei, son de 160. Si os primeiros 50... Busca, mira que eres, De 7 a 8 está ben. De 7 a 8 vai vos ben? Sí, porque a verdade que mañán hai que ir traballar e hai que levantar cedo. O meu afillado Brais marcha xa para estudiar portugués, que mañán ten exame.
Brais, estabas aí, Brais? Pois encantadísima, mando-che un bico, Brais, eu chamándolle Pablo, mira que ben. Veña, vai vos ben de 7 a 8, veña, sí, de 7 a 8 estaría ben, sí, de 7 a 8, de 7 a 8 é boa hora, a María dalle igual, a Celi vanlle ben de 7 a 8, de 7 a 8, de 7 a 8, a Mar vaille ben, Yolanda vaille genial de 7 a 8, o sea, que vos vai ben a todo o mundo de 7 a 8, o sea, unanimidade, joder, é que dá justo facer encuestas con vos imaginades que me dixerades algúns, no, é que todo o mundo está de acordo, de 7 a 8, todos, ai, bueno, desde logo, teño unha comunidade máis bonita aquí que non sei, o sea, que son maravillosos. Encontrei unha salamandra, iso é unha boa señal, por supostísimo que sí, son os bichos máis bonitos que hai no mundo, non teñen dentes, non morden, non che escupen aos ollos un líquido que che queima, tampouco, están moi demonizadas, pero as salamandras son boas. E se non, mira, baste a YouTube e na lupa buscadora pos Nusca salamandra e mira ese vídeo. A mirar todo o mundo o vídeo da salamandra de Nusca, que trouxo moita polémica, porque, claro, collina camán para levála para outro sitio, porque estábamos traballando na arte, entón a mí non me deu tempo de poñer os guantes de cirujano médico, hubo moita controversia aí nese vídeo, pero bueno, eu invito vos igual a velo. Poñedes Nusca con K de kilo, Nusca salamandra, todo o mundo a ver o vídeo, veña. Pois nada, pois quedamos para a semana de 7 a 8. Sí, eu fui unha delas, das que me dixo, non fagas eso, que che vai a queimar a man. Dios mío, nin son venenosas, nin son ácidas, nin tal. Pois veña, Alicia, estabas aquí tamén. Oh, que guai, bueno. Xentiña, miña querida Xentiña, moitísimas gracias por estar aquí. Nada, pois vémonos para a semana de 7 a 8. Voulle botar un pauiño ao lume, que xa parece que xa se quer apagar, aínda que agora xa se está genial. Xavier, que estaba aquí, o meu alumno preferido, bueno, non vou dicir preferido, que depois cando chegamos ali para as clases din, sí, favoritismos aquí de uns e de outros e de tal. Bueno, moitísimas gracias por estaredes aquí, moitísimas gracias polo vosso tempo, gracias por irvos a suscribir a Instagram, que eu quero chegar a 100.000 esta semana. Non é posible, lá. Se todas vos ides suscribir, o sea, solo é seguirme, que nin é suscripción, se quer é dádelle a seguir a esta rapaz, só que quere chegar aos 100.000 esta semana. Se chegamos, facemos unha festa. Se chegamos, é domingo que ven, fagos unha festa aquí. Veña. Ou algo así, non sei, teño que argallar aínda. Bueno, Xentiña, coidádevos,